Amigas e amigos, non sei se me entendedes ben, caeume un dente e por iso só daba teo. Vedes, o aire váiseme polo buraco e falo como unha sevillana. O fu. Xela, caeuche un dente! Si, foi esta mañá mordendo unha noz. Crac, caeu o dente. Que sorte! Agora podes pedirlle unha cousa ao Ratón Pérez. <laughs> Ai, exacto! Non me dei a conta. Voulle pedir unha pulseira. Tes que pór o dente debaixo da almofada, xa sabes. Se non o pos, o Rato Pérez non vén. Si, pero queres que traia unha pulseira? Vaite, Chispa, aquí non podes estar. Ei, por que botas a Chispa? Porque... Chispa, non sexas pesado, vaite un momento que quero falar con Xela. Porque a Chispa non lle gustan os ratos, ládralles e igual non deixa entrar o Rato Pérez. Ah, si. Os Bolechas. O Rato Pérez. Que rico está este chocolate. Ondia, que foi ese ruido? Caeume un dente. Ei, caeume un dente. Ai, vouno lavar, que está manchado de chocolate. Ai. A ver, Braulio, vailo pór ao Rato Pérez. Si, vouno por esta noite debaixo da almofada e voulle pedir ao Rato Pérez unha bicicleta. <laughs> Que sorte! Cando me caia a min un dente, voulle pedir ao Rato Pérez unha lavadora de xoguete <laughs> para lavarlle os vestidos ás bonecas. Eh, ao meu cocodrilo tamén lle caeu un dente. Olla, Braulio, voulle pedir unha cousa para el a Crocodilo Pérez. Sonia, o cocodrilo Pérez non existe. Só existe o Rato Pérez. <laughs> Si, ollade, ollade o dente que me caeu. Bateches contra unha porta ou? Bo, caeume comendo chocolate. Ah. Chispa, chispa. Aparta, que veño de lavalo. Braulio, vaille pedir unha bicicleta ao Rato Pérez. Hola, unha bici! Que dis, Braulio? O Rato Pérez non trae bicicletas. Como che vai deixar unha bicicleta debaixo da almofada? Trae cousas pequenas, caramelos, cromos, bolígrafos. Pois pídolle un gorro pra piscina. Eu, cando me caia un dente, voulle pedir unha lavadora de xoguete. A Crocodilo Pérez pídolle uns calcetíns para o meu crocodilo. Crocodilo Pérez. Crocodilo Pérez non existe. Déitate, Sonia, se non non vén o Rato Pérez. Braulio, pídelle unha pulseira para min. As pulseiras son pequenas. Pois para min uns pendentes, que tamén son pequenos. Non lle podedes pedir nada. O dente é de Braulio, así que o Rato Pérez só lle trae cousas a Braulio. Ei, Chispa non vai deixar entrar o Rato Pérez. Igual lle morde, ou igual Rato Pérez teñe medo aos cans e non vén. Vouno levar ao balcón. Veña, Cispa, Cispa, ao balcón, Cispa. Faime caso, Cispa, Cispa ao balcón, veña. Veña, Cispa, ao balcón, Cispa. Pasa, pasa, Cispa, pasa, pasa, veña, pasa. Oi, Cispa, pasa. E non ladres en toda a noite. Cala, Cispa. Vas a asustar ao rato Pérez. Ui. Ui. Non! O rato Pérez non me deixou nada. Non deixou a miña pulseira. E os meus pendentes? Mira se mos deixou, Braulio. Non deixou nada. É que o rato Pérez non trai gorros de piscina. Só trai caramelos, cromos ou bolígrafos, cousas pequenas. Xa cho dixen onte. O rato Pérez é un cagón. Sí. Non trouxo nada porque lle ten medo aos cans. Oiu ladrar a Cispa e cagouse. Crocodilo Pérez tampouco veu. Braulio, ven. Deixaron unha cousa para ti. Oh. Que é, papi? Un paquete que deixaron esta noite no buzón do portal. Aquí pon o teu nome. Brau-li-o. É quen o deixou? Aquí pon de parte do rato Pérez. Deixo o gorro da piscina no buzón do portal. Non subo, porque tendes un can que ladra moito. O rato Pérez é un cagón. Carlos e tamén Tata. Can.